os importes pola participación na competición, que vai desde os 250 ata os 400 euros, en función sempre da categoría na que compitan, e nós, desde a Diputación, ímonos a facer cargo dos gastos asociados ás arbitraxes e aos premios, que vai a beneficiarse tanto os partidos que se xogan na fase previa como na eliminatoria e, por suposto, na final. Así que, un ano máis, a unión dos esforzos entre a Diputación e a Federación Galega de Fútbol pois vai a seguir garantindo o bo funcionamento dunha competición que tan boa acollida está a ter e que recuperamos o ano pasado e que goza de enorme popularidade entre o fútbol base e tamén das categorías todas da provincia. E agora vamos a seguir falando doutro dos grandes temas desta provincia, o turismo. En concreto, dunha das nosas festas máis senlleiras, porque adxudicamos por algo máis de 130.000 euros o servicio para a posta en marcha dunha plataforma museográfica virtual para poñer en valor a Rapa das Vestas. Como lembrades, porque xa o comentei en ocasións anteriores, é un proxecto que se enmarca dentro do Plan de Sostenibilidade Turística do destino de Tabeirós, que conta cun orzamento de 2 millóns de euros e para o que hai financiamento dos fondos Next Generation e que desenvolvemos en colaboración ca Asociación A Rapa das Vestas de Sabucedo no Concello da Estrada. E que se vai facer exactamente? Vaise a deseñar, suministrar e instalar 61 elementos de sinalización intelixente nos itinerarios pedestres e imos poñer en marcha un programa informático na nube e crear contidos vinculados á Rapa. E temos o obxectivo de promover, de difundir, de divulgar, de poñer en valor unha destas festas tan nosas, tan 100% Rías Baixas como é a Rapa das Vestas. Ademais, no interior da provincia, que sabedes que é a protagonista da campaña de turismo deste ano. E é por iso que vamos a seguir destinando recursos á posta en valor desta manifestación cultural inmaterial de gran relevancia para a provincia e, ademais, que é unha festa de interese turístico internacional. E volvemos outra vez a falar de deporte, en este caso ao beiro do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas, porque aprobamos fondos por un importe de 250.000 euros para os concellos de Rodeiro e Tomiño. No caso concreto de Rodeiro, que mesmo anunciei fai uns días, pois en Xunta de Goberno aprobamos un expediente dotado con 89.000 euros que lle sumamos a resolución presidencial que asinei a semana pasada de 33.000 euros, que vai a un montante de 120.000 euros para construir unha nova pista de pádel e poñer a cuberta en dúas, unha xa existente e esta nova. E no caso de Tomiño falamos de 160.000 euros, que como anunciou o deputado Roberto Carrero tamén a semana pasada, será para a execución dos vestuarios do campo de fútbol do Alivio. Así que seguimos, como cada semana, avanzando na modernización e a mellora das infraestructuras deportivas na provincia como nunca antes se fixo e cun plan dotado de 8 millóns de euros que é o doble co ano pasado. E agora remato falando de novos recursos do Plan Máis Provincia 2025, porque hoxe aprobamos 2,1 millón de euros para que 9 concellos realicen investimentos ao abeiro da liña 1 deste plan, a de investimentos. Mandaremosvos, como é habitual, pois na nota de prensa irá todo detallado, pero falamos que vai haber 900.000 euros que van a servir para completar o financiamento dos proxectos que xa contan con recursos do Plan Extra. E aquí estamos a falar de A Cañiza, Dozón, Mos e Vilaboa. E logo tamén outro dos beneficiarios, no caso do Concello de Tui, 260.000 euros para completar o orzamento da urbanización do Paseo da Corredoira e Augusto González Besada, que conta xa con 800.000 euros do Plan PON 2030. Ademais, Poio, Porriño, Ribadumia, Tui e Valga recibirán para os seus respectivos proxectos un total de 1,1 millón de euros. Avanzamos cada semana no reparto de fondos
deste plan máis provincia, o máis ambicioso e con máis recursos económicos da historia da Diputación, e xa levamos distribuídos case 21 millón de euros dun total de 48,2 millóns de euros. Eu, pola miña parte, pois era o que tiña a ben a trasladar. Non sei se hai algunha pregunta. Bueno, no tema da Vía Verde, benvido sexa o interese da oposición á Vía Verde, porque aquí, mentras o Ministerio aínda non nos confirmou se a cesión desa vía pois era definitiva, mentras o Ministerio tampouco non sabemos se vai a rectificar a súa negativa a poñer a disposición, e mentras aquí temos a oposición que fai un copia e pega das iniciativas do Goberno, e só hai que ir á hemeroteca das últimas semanas, aquí nós pois seguimos traballando en serio. Nos diriximos, enviamos unha carta ao ministro Puentes ca vontade de seguir impulsando este proxecto da Vía Verde, desde o momento en que a Diputación pois executou os traballos entre os concellos de Vilagarcía, Caldas e Portas. Estamos a realizar un investimento de máis de 300.000 euros no Concello de Redondela, así que nós o que necesitamos é que o Goberno dea o paso que lle trasladamos ao seu ministro. Así que eu o que lle pido á oposición, que se o único que quere é copiarnos, pois que o faga ben, que se poña no noso lado e nesa reclamación que lle facemos ao Goberno de Pedro Sánchez. Bueno, non sei, hai algún asunto así máis de actualidade? Porque eu teño